Bos días, asistimos hoxe á presentación da cuarta bandeira de Traíñas de cesantes. Sobre todo, bueno, damos o pistoletazo de saída, o que supón, sobre todo para o Concello, a temporada de remo. Neste caso, cun dos nosos clubs bandeira, como o Club Cesantes, unha bandeira que se desenvolverá este sábado en xornada vespertina. Logo Jorge pois nos falará un pouco das características propias da proba, participación e demais. Pero bueno, un ano máis, simplemente poñer en valor e resaltar novamente pois o compromiso do Concello de Redondela, novamente con esta modalidade deportiva. Podemos seguir presumindo de ter dúas bandeiras de Traíñas, máis a de Bateis, nunha clara aposta polo remo. Sen máis, pois bueno, cedo a palabra a Jorge para que nos desglose un pouco o que vai a ser a proba en sí. Bos días. Como ben dixo Julio, a proba vai se desenvolver o día 24 pola tarde. A regata comenzará ás 5 menos cuarto, pero bueno, os clubes xa irán chegando ás 3 da tarde. Contamos coa participación do Club de Remo Cedeira, Club de Remo Narón, Club de Remo Mera, Club de Remo Mugardos, Club de Remo Vila de Cangas, Club de Remo Virxen da Guía e o Club de Remo Cesantes. Agradecer ao Concello, porque todos entendemos que isto é un esforzo moi grande tamén para o Concello. Como ben dicía Xulio, patrocinar 4 bandeiras Concello de Redondela, a que se fai en cesantes, as 7 que se entregan en Bateis, a de Chapela, eso non hai ningún concello en toda Galiza. É impresionante o agradecemento que temos dende o Club de Remo Cesantes hacia o Concello por apostar no deporte tradicional galego, que é a traíña, non? Bueno, esperemos que as condicións non cambien, como vemos todos estes días. Vamos a ter unha tarde bastante calurosa. Esperemos que non se levante moito vento do norte, pero bueno, algo de vento ten que haber, porque senón non hai diversión. Nada, pouco máis vos teño que contar. Contamos coa presencia de aproximadamente 150 deportistas. Esperemos que a xente de Cesante, Redondela, Chapela e todo o Concello pois anime a vir ao peirao de Cesantes a animar a Cesantes. Este ano é un pouco é unha incertidumbre, porque hai clubes que se reforzaron moito, outros pois teñen moita xente nova, pero bueno, según a regata de presentación que se fixo a fin de semana pasada, Mera, pois parte, o Club de Remo Mera parte con bastante opcións de levar a bandeira. Tamén anda aí Cedeira, que este ano volve a arrancar. Mugardos, bueno, está a cousa, pode estar a cousa aí entre, penso, para nós pensamos que Mera pode ser o claro candidato este ano a ascender a Liga A.